Bo día, escoítase? Bo día, agora sí. Bo día a todas e todos. É un placer para nós estar con todas e todos vos máis un ano, xa o cuarto nunha xornada como esta. Antes de entrarmos en profundidade, transmitirvos unha cuestión técnica, porque por compatibilidade de horarios cos traballadores deste pazo, vamos ter que acabar un pouquiño antes a xornada de mañá. Entón, a 1:30 teremos que estar fora do recinto, facer un pouquiño de tempo e entraremos a xantar ás 2:15, a xente que estades anotados aquí ao xantar colectivo. Isto obrigarános a ser un pouquiño máis sintéticos nas intervencións e quizá tamén máis sintéticos no debate. Queremos comezar tamén cun agradecimento a todas as entidades colaboradoras que fan posible máis un ano esta xornada. Este ano súmase ao soporte deste encontro formativo o Proxecto FIOS. A xornada desenvolvese tamén co apoio do Concello de Pontevedra e das instalacións deste pazo de congresos. A editora amiga Laio Vento fai isto posible tamén, e contamos xa, non sei se instalaron, coa presenza da editora libertaria coruñesa Bastiana, que nos solicitou ter aquí un pequeno espazo para mostrar a súa alternativa editorial. Os agradecimentos sempre teñen algo de protocolario, de formal. É importante ser agradecidos, pero nunha xornada como a de hoxe, dedicada ás culturas políticas, teñen un sentido especial, porque neste ano decidímonos abordar un tema moi pouco presente na bibliografía, moi pouco presente nas conversas políticas formais, pero ao fin e ao cabo determinante para os movimentos colectivos, non? Que é a forma de non o que defendemos, nin o que propoñemos, nin a utopía ou o norte co que soñamos, senón como facemos as cousas, como as desenvolvemos. A propia nómina de colaboradores desta xornada danos información, penso que moi valiosa sobre como traballan os movimentos populares no noso país. Porque aquí por trás destas xornadas está o traballo abnegado da equipa de Clara Corbelle, está a valoración como unha riqueza en sí do traballo gratuito e voluntario a marxe das xornadas laborais, máis en concreto no gremio dos traballadores intelectuais. Por trás destas xornadas están, como comentaba antes, tamén proxectos militantes como FIOS ou Bastiana. Está un certo soporte institucional, está unha relación do mundo popular gratuito autoorganizado coas institucións constituídas, neste caso cun concello, e está tamén unha ponte aberta co mundo da cultura galega e galeguista, no caso, representada neste caso, no caso da editora Laio Vento, que ven a ser como un clásico do movimento nacional galego, non? A importancia da cultura e particularmente da cultura letrada. Entón, o que nos convoca este ano aquí é como facemos as cousas, como alimentamos valores sociais, culturais, ainda me vou atrever a dicer antropolóxicos, que non aparecen explícitamente nos programas políticos e que moitas veces nos unen ou nos vinculan independentemente de se nos definimos independentistas, comunistas, socialistas, anarquistas, independentemente da nosa particular cultura política. Como sabedes, Clara Corbelle ten un rasgo identitario moi distintivo, que é o feito de unir físicamente no mesmo espazo persoas que teñen unha especialización intelectual no seu traballo profesional e tamén na súa dimensión persoal, e persoas que teñen unha dimensión máis práctica, máis militante, máis de intervención de rúa. E iso, como vimos comprobando nos nosos anos de andaina, é moi enriquecedor, é moi productivo sempre, pero nun caso como este, que falamos de culturas políticas, este encontro é máis imprescindible que nunca. Por unha parte, porque se falamos de culturas políticas, de como se fan as cousas, de cales son os nosos valores implícitos,
de como se transmiten as nosas memorias, parece irrenunciável contar ca xente que está pisando terra ou pisando asfalto, envolvida en asembleas, envolvida en proxectos, envolvida en manifestacións, para que nos conten, para que analicen e para que relaten como se vive ese proceso. Mais o que sucede coa participación directa das loitas é que moitas veces estamos tan perto do que queremos estudar ou do que queremos coñecer que perdemos perspectiva. Por iso, a óptica do intelectual, despois presento-vos ao compañeiro que teño ao meu carón na mesa, Mario San Martín, a óptica do intelectual, da persoa que observa con certa distancia o que se move, tamén é fundamental, porque ofrece perspectiva e moitas veces pon encima da mesa obviedades que, por ser tan próximas, non somos quen de percibir. Na publicación recente de Clara Corbello, o anuario de pensamento crítico que publicamos cada verán, Alberto Lema facía unha reflexión, penso que moi lúcida, e comparaba este proxecto Espazo Clara Corbelle co Seminario de Estudos Galegos da década de 20 e 30. Dicía que hai 100 anos a intelectualidade galeguista sentiu como propia necesidade de habilitar un espazo parainstitucional, porque era moi consciente de que a academia que funcionaba na nosa terra era unha academia española que ignoraba Galiza. E Alberto Lema traza un paralelismo interesante, penso eu, e di que a intelectualidade do século XXI, en boa parte na diáspora, pola globalización do traballo intelectual, foi consciente da mesma maneira de que facía falta un espazo tamén parainstitucional para o pensamento. Aí hai un como moi importante, hai unha cultura política que entende, por unha banda, o valor absolutamente central do pensamento, do deterse a reflectir na acción política, e por outra parte hai unha desconfianza moi saudável do mundo institucional español que nos constrinxe. E desde ese como é como falamos hoxe, é onde falamos hoxe e onde nos imos encontrar. A primeira xornada que vamos comezar agora quere evidenciar que os valores políticos, sociais e, dicía antes, antropolóxicos que nutren os movimentos teñen sempre un ecosistema organizativo. Teñen unhas siglas, teñen unhas organizacións máis ou menos explícitamente políticas, teñen unhas trayectorias, unhas inercias e unhas tradicións, e queremos compartilas con vos como apertura, como unha certa perspectiva histórica de medio prazo nesta mañá. Ao mesmo tempo, todas estas subculturas que se xeneran no mundo da loita política e social, como sabemos, son subculturas sempre en tensión porque as súas propostas son distintas e a súa relación co Estado é distinta. Pode ser unha relación de puro confronto, pode ser unha relación de semi-colaboración, pode ser unha relación de confianza relativa nas institucións, e todo isto condiciona un repertorio de acción colectiva, unhas formas de actuar que son moi distintas. E iso é o que vamos a abordar na sesión das 12:30 con David Rodríguez e María Osorio, que nos van poñer encima da mesa cales foron aquelas culturas políticas que nutriron dúas trayectorias ou dúas tradicións moi frescas, relativamente recentes na historia do noso país, como foi o independentismo combativo por unha parte e como foi a chamada nova política por outra. Esta tarde vamos ver que, alén de estruturas organizativas máis evidentes ou de familias políticas, tradicións, hai un certo ecosistema menos explícito que é un ecosistema xa puramente social, o mundo onde nos relacionamos, onde nos encontramos, onde compartimos ideas, onde forxamos solidaridades, experiencias, que é o que fai posible que emerxan alternativas máis definidas de desafío ao statu quo existente. Penso que eran 2 anos, adicábamos esta xornada ao conceito do político. Na presentación que facía Borja Colmenero, estudaba que o conceito do político no mundo noso contemporáneo, nas sociedades occidentais, íase estreitando
cara aos espazos máis confinados da xestión, decía el, e da represión. Esta tarde imos falar do social para vermos desde a óptica do 2025 como o espazo do social, do encontro físico de persoas, do espazo público, tamén foi encollendo até confinarnos prácticamente pois no diálogo efémero das pantallas e no desencontro de redes sociais que no que desafortunadamente vivimos hoxe, mas non sempre foi así. Xian Naia e Xavier Pazos van nos falar dunha mocidade que entrou en contacto coa política nos estadios de fútbol, que entrou en contacto coa lingua galega, coa reivindicación disidente nos festivais, nos concertos, dunha mocidade que basicamente se socializaba cara a cara con todo o que iso conleva e que o facía ademais de maneira moi inédita e non planificada, desafiando o que aparecía nos manuais políticos e sociais da tradición esquerdista dos 70. Unha mocidade que, sin querelo e sin sabelo, inventou espazos, e neses espazos nacemos nós. Con nós refírome a xente que comezamos a nosa politización ou que demos o compromiso militante a finais do século pasado. Ese será un dos temas tamén a abordar na sesión de sobremesa. E, finalmente, nada máis saudável, falando de perspectiva, como comentábamos antes, nada máis saudável que ampliar o foco, elaborar unha panorámica e dicer, ben, todos os nosos proxectos, as nosas loitas, os nosos soños, os nosos desencantos, isto en que proceso histórico se dá? Bueno, pois isto dáse nun proceso histórico dun país que se chama Galiza, que foi un país de base tradicional, comunitaria, rural, até hai ben pouco. E o proceso de afirmación galega desde os anos 60, desde a longa noite de Pedra até hoxe, dáse no propio cerne do colapso desa forma de vida comunitaria da que nós coñecemos os restos. E pareceunos por iso moi pertinente que a xornada concluíse cunha leitura guiada dun texto de José Antonio Durán, un especialista no mundo rural e agrario, que estudou o proceso de mudanza da Galiza rural no que ele chamou un cambio por derribo. Esa leitura guiada vai ser dirixida por Bruno Esperante, un historiador precisamente especializado na nosa historia agraria. Antes de dar paso ao compañeiro Mario, eu quería colocar un chamado ou un convite a unha reflexión de longo prazo, porque, como dicía de partida, o tema que tratamos aquí non está traballado académicamente, está tratado de esguello nos movimentos. Sabemos de sobra o que somos, ou queremos sabelo o que somos como movimentos ou proxectos, pero non analizamos polo miúdo o como somos. Eu atrevo a dicer que as reflexións que aparecen hoxe aquí e que formulemos colectivamente van nos dar moito xogo en meses e en anos futuros para seguir profundizando e millorando a nosa causa, que é o que pretendemos. Coloco dúas propostas de reflexión, non para hoxe, nin para mañán, ou non só para hoxe e non só para mañán. Unha é, até que punto as culturas políticas, cando non son analizadas, cando se reclúen no terreo do inconsciente político, non actúan como inercias, como lastres, como limitantes, non? No caso dos movimentos colectivos, particularmente da causa galega, no que hai unha tensión moi grande, sempre houbo, entre o institucional e o subversivo, podemos nos preguntar, aquelas correntes que confían explícita ou implícitamente na vía institucional, até que punto non son lastradas e condicionadas por lóxicas políticas moi distantes da emancipación que procuramos. Falo da lóxica da burocratización, da representatividade, da autocensura, da dinámica mediática. En a beira contraria, aquelas lóxicas políticas baseadas no confronto, no choque co Estado, na subversión, até que punto non cargan o lastre de vivir sempre nunha cultura resistencialista de eterna minoría,
de claves de puro confronto máis alá da construción e das alternativas imaginativas. Son dúas hipóteses que penso que son necesarias para traballar no futuro. Para anticipar este grande campo que temos por diante, para madurar, é un placer para nós presentar a Mario Sanmartín, que penso, comentaba con el a hora de preparar esta xornada, ten unha grande virtude, que é un home que non ven da primeira liña da militancia política nos anos juvenis, como é canónico na Galiza en tantas partes, senón que ven dunha certa distancia crítica e acomete agora a súa paixón política nos anos de madurez. E ademais faino como médico. É unha tradición bonita e ilustre que tivo grandes representantes tamén na esquerda e no nacionalismo. Teríamos que citar a Castelao, ainda que non exerceu, non? O exerceu moi pouco. Mario Sanmartín, alén de ser médico, graduouse en Historia Contemporánea, fixo un TFG e un TFM que estuda o desenvolvemento organizativo das correntes minoritarias do nacionalismo e independentismo na Galiza e prepárase para fundar agora nese campo cuns estudos de doutoramento na órbita dos estudos culturais e dando un papel de especial importancia á glotopolítica e ao papel das linguas na conformación destas culturas políticas. El vai nos abrir a porta nestas xornadas a ese ecosistema organizativo e social no que a causa galega se ven desenvolvendo, contra vento e maré, minoritariamente, pero tamén moi felizmente, con moita vida, moita enerxía e aínda moitas cousas que dicer. Obrigado a todos vos e obrigado, Mario. Moito obrigado, Antón. Obrigado a todos por estardes presentes e obrigado á organización por todo o esforzo feito para chegarmos hoxe aquí. Escoitades ben, verdad? Sí? Así? Moi ben. Bueno, intentaré que non me estorbe moito. Bon, pois, efectivamente, a idea xeral que subxace a realización deste estudo de diferentes asignaturas no grado de Historia e diferentes asignaturas no mestrado para finalmente chegar ao TFM, etc. A constatación dun baleiro científico-social, un baleiro bibliográfico moi notorio no tocante a todas aquelas culturas políticas que, como dicía Antón, pues, ficaban no ámbito da marginalidade, no? fora da corrente principal, sobre todo institucional. Veremos que hai unha serie de posicionamentos dentro dos nacionalismos galegos que ven de maneira distinta a institucionalidade ou a institucionalización como algo instrumental ou como algo, digamos, imprescindible, como iremos vendo. Por tanto, o título desta intervención intenta ser o máis preciso posible no repertorio de materias traballados e tamén no repertorio teórico desenvolvido. Ao mesmo tempo que tampouco se focaba moito a investigación nos diferentes espazos, tampouco se focou moito a investigación nas diferentes áreas científico-sociais a hora de determinar un posicionamento terminolóxico ou metodolóxico. Por tanto, digamos que había non só baleiros en cuanto a contiúdos, mas tamén en cuanto a maneiras de abordarlo. Ao fin e ao cabo, unha aproximación historiográfica. Eu son graduado en Xeografía e Historia, como vedes, en mestrado en Historia Contemporánea, por tanto, esa é a miña casa, a miña alma mater é a historiografía, mas sempre con unha vontade e vocación clara de apertura multidisciplinar, interdisciplinar, transdisciplinar e, bueno, pues, quen sabe se no futuro tamén postdisciplinar, dada a diversidade de tópicos e de enfoques que se pode dar. Entón, o título foi eso, Culturas políticas en minorías nacionalistas galegas, importante conceito de minoría dentro do maior conceito de diversidade, algo fundamental na antropoloxía nos estudos culturais actuais. E a final do século XX, porque marcou, como dicía Antón, a partir dos anos 60, unha nova época. O nacemento do novo nacionalismo galego en 1960, e de para diante, foi pouco a pouco originando
o sistema político en que vivimos actualmente, tanto institucional como extrainstitucional, con diferentes grados de actividade contestataria, combativa, etc. Por tanto, eu intento amosar todo isto con esta estructura. Son 8 pontos que van desde esta miña trayectoria para comprenderles un pouco como é que fun, digamos, evoluindo ata chegar ao conceito de culturas políticas, área de interese, metodoloxía, como veredes a importancia dos conceitos, porque é importante nas ciencias sociais posicionarse terminolóxica e conceitualmente, porque a polisemia e a sinonimia é algo sempre presente nos estudos científicos sociais. E finalmente avanzar con a cronoloxía rapidamente para finalmente definir un pouco cuáles son esas culturas políticas do último cuartel do século XX, incluindo a questón glotopolítica, para finalmente trazar unhas conclusións e unhas posibles liñas de futuro. Por tanto, eu vindo desde a xeografía e a historia, con especialización en historia política contemporánea, basicamente dentro dese campo disciplinar, o traballo focouse principalmente nestas 3 liñas, historiografía da nación e dos nacionalismos, teoría das culturas políticas, e concretamente das culturas políticas nacionalistas, autodeterministas, soberanistas, etc., e con un importante componente tamén de teoría dos movimentos sociais, que axudou a ligar moi ben os diferentes coñecimentos e contidos que se trataban no percurso académico, mas nunca con unha perspectiva de teoría dos movimentos sociais. Como veremos, as culturas políticas de maneira sistemática na academia actual son tratadas de maneira bastante deslavazada e inconexa, e a teoría dos movimentos sociais axuda moito a ligar todo iso. Por tanto, dentro disso, a área de interese e o estado da cuestión dentro desa área de interese que eu teño son os seguintes. A miña área de interese fundamental, tal como accedín, foi a xeografía e historia contemporánea recente e actual da diversidade etnolingüística e nacional global, é dicir, non só galega, mas tamén internacional, e a súa expresión en movimentos políticos, sociais e militares. Lóxicamente, todo isto, aunque o interese global, ten unha perspectiva sempre local, que vivín prácticamente toda a miña vida na Galicia, por tanto, a miña perspectiva é unha perspectiva galega, unha perspectiva crítica galega, tanto como os procesos locais como con os procesos globais, e, daí foi un pouco evoluindo o meu percurso para me enfocar sobre todo no campo galego, no que ten a ver con estas liñas de análise. Por tanto, especial interese na diversidade, dialécticas de maiorías e minorías, incluindo minorías étnicas, lingüísticas, nacionais e políticas. Algo interesante, porque a Galiza de hoxe é moito máis diversa etnolingüísticamente que o período que vou comentar aquí, e iso traza unhas liñas fundamentais de acción política e lingüística que, como veremos, son desafiantes para a Galiza de 2025 e os anos vindouros. E estes dos últimos campos de etnopolítica e de glotopolítica son moi interesantes. A etnopolítica bebe basicamente da ciencia política, a glotopolítica da sociolingüística crítica, e proporciona ferramentas moi interesantes de análise, sobre todo na etnopolítica, no campo de relacionamento de nacionalismos e federalismos entre sí. Veremos como é que se enxerga o federalismo plurinacional con defensa do dereito de autodeterminación, que é moi diferente do federalismo ad hoc unitario que ben coñecemos. E, o campo da glotopolítica, como campo multidisciplinar, promove tamén unha análise crítica das diferentes actitudes lingüísticas na política e actitudes políticas na lingüística, que, como veremos, non son as minorías nacionalistas galegas marcan unha divisoria entre movimentos, senón que tamén, por exemplo, no caso do reintegracionismo, veremos que é un posicionamento lingüístico e glotopolítico transversal, que vai de esquerda a direita e que non marca necesariamente divisorias nese sentido. Por tanto, o enfoque meu é historiográfico, poñamos que no centro desa roseta non sei se estades a mirar. Bueno, estaba falando previamente da miña trayectoria. E, aquí poño este icono un pouco para mostrar que, a historiografía dentro do campo das ciencias sociais, como decía Bourdieu, é unha ciencia
ciencia social que se pode considerar federada como o resto das ciencias sociais e, por tanto, pues, bueno, no momento que se estuda historia, estudase historia política, historia económica, social, cultural, lingüística, etc. E necesariamente ten que haber unha interrelación con as diferentes ciencias sociais veciñas solapadas. Por eso os graus de multi, inter, trans, mesmo postdisciplinariedade, comentelos en mente, ver que os diferentes graus de intersección van proporcionar pues, ferramentas moi úteis a hora de analizar calquera campo científico-social en xeral e das culturas políticas en particular. Bueno, non sei por qué, as slides pasan nesa pantalla grande, non no meu computador, non ando así xirándome. Por certo, abaixo a dereita teredes o número das diapositivas por si xorden preguntas ou dúbidas e íbamos comentando. Como dicíamos, a historiografía é un campo que se pode considerar federado como o resto das ciencias sociais. E neste sentido, pues, é importante ter en conta non sei se me podes axudar con isto porque non me pasan as diapositivas. Aí va. Aí va, sí. Entón, pues, bueno, tendo en conta esta perspectiva, este é un pouco o estado da cuestión que eu marcaba. Isto está tomado o resumo do meu TCM. Marco en verde o que está xa estudado ata agora, os estudos científicos sobre o nacionalismo galego, tenes enfocado en correntes e formas mayoritarias, con abordaxe historiográfica e, bueno, concretamente o TFM meu traballaba sobre o 87-97, é unha época cuberta, pero cuberta efectivamente con traballos que falan do nacionalismo galego, basicamente falando do BNG. Moitas veces cando se fala de minorías nacionalistas en calquera ámbito sempre hai un elefante na habitación, pois que é o partido mayoritario. Cando se fala de minorías nacionalistas na Bretaña, o elefante na habitación é a Unión Democrática Bretoa, mesmo en Gales como o Partido Galés, pois cando se fala de minorías nacionalistas galegas é imprescindible tamén falar do BNG pois, como contraposición, porque é o eixo principal do nacionalismo galego e os traballos bibliográficos mesmo que se titulan nacionalismo galego, en diferentes idiomas, pois moitos deles tratan apenas do BNG. E marco en vermello pois, os retos, un pouco quedaba fora do foco da análise bibliográfica e multidisciplinar que había. Non se entraron nunha análise detallada das minorías, non había tampouco unha moita colaboración interdisciplinar, traballos con xente proveniente da historiografía con as ciencias políticas, por exemplo, era sempre bastante monográfico, monodisciplinar. E as culturas políticas extraparlamentarias, lógicamente, teñen que ser estudadas dun ponto de vista diferente, porque non teñen o mesmo repertorio de acción e a mesma potencia social que teñen as forzas mayoritarias. E importante esta época, 87-97, porque realmente, desde a miña perspectiva, eses son os últimos anos en que a metodoloxía empregada, por lo menos por a miña parte, digamos, é máis efectiva. A partir de 1997, 2000 e pouco, a eclosión de internet e das redes sociais é un cambio de paradigma social e, por tanto, da historiografía é unha mudanza de época moi importante. Eu puxen o final dos meus estudos en 97 tamén por poñer un final abarcable, pero certo é que a partir do cambio de século con a experiencia internautica e cibernética, realmente estudar todos estes campos é moito máis complexo. É moito máis complexo porque a accesibilidade que se ten aos repertorios bibliográficos ou webgráficos é moito máis complicado e, lógicamente, socialmente tamén mudou moito a Galiza, até chegarmos a Galiza multiétnica de hoxe en comparación con o que había antes do 2000. Por tanto, aí pono en vermello os obxectivos, analizar a multifactorialidade, facer unha catalogación sistemática e considerar a cultura como hábito e práctica, como veremos, e non só como un conxunto de ideas, valores e actitudes, senón tamén como se baixa o terreno. Por tanto, a metodoloxía basicamente que emprego basease sinxelamente en tres fases. Unha metodoloxía de investigación historiográfica que tomo deste autor, Moradellos. Eu formeime na UNED, ele é un pouco referencia metodolóxica para os que estamos
certificados na UNED, que ao fin e ao cabo é unha universidade madrileña, pero este libro axuda moito a organizar a disciplina, como vedes desde as fases de estudante, docente e investigador, analizar moi ben que é historiografía e analizar moi ben como se poden controlar os materiais, porque moitas veces cando se investiga en historia o material pode desbordar pola cantidad e pola diversidade. E despois, temos aquí o repertorio. Básicamente destas 5 categorías que poño aquí, utilizo fundamentalmente bases escritas, fontes escritas, documentais. Por eso chamo unha aproximación historiográfica, porque unha maneira de aproximarse historiográficamente, no meu caso interesada en moito análise da linguaxe e dos textos, porque moitas veces a leitura que se fai sobre movimentos minoritarios, como non está refletida na bibliografía científica, se fai a través de referencias que hai na prensa generalista, que lógicamente non son inocuas. La Voz de Galicia, Correo Gallego, mesmo Nosa Terra, etc., lógicamente teñen unha liña editorial e moi poucas veces se expresa ou se exprime nun papel a propia voz dos movimentos, non se analizan as súas fontes primarias. Por tanto, tendo en conta eso, que hai unha grande cantidade de fontes primarias das diferentes forzas políticas e que na bibliografía hai pouco escrito, tamén temos en conta que o conceito en sí de cultura política, claro, con tantos valeiros non se chega a traballar moito. Por tanto, tanto por o conceito en xeral da cultura como o conceito en concreto da cultura política, necesitan un traballo teórico, sobre todo no campo da historiografía, e a referencia claramente, do meu punto de vista, é Xusto Beramendi, recentemente falecido, que fixo unha aproximación ao concepto de cultura política do punto de vista historiográfico, como veremos depois, mas, lógicamente, aproximando e sempre presentando a necesidade dun maior desenvolvimento por parte de outros autores, por parte da intersección con outras disciplinas, etc. Entón, primeiro de todo, o conceito de cultura é importante, o conceito de cultura que está moi presente, desde cultural ata estudos culturais, desde multiculturalismo, etc. Unha palabra que é moita cultura financeira, é dicir, empresa o conceito de cultura moitas veces de diferentes maneiras, con diferentes enfoques, con diferentes estilos. Entón, eu foqueime moito para a definición do conceito de cultura naquilo que historiográficamente resultaba máis proveitoso, que resultaba máis enriquecedor, que resultaba máis abranxente, abarcador e menos parcial. En ese sentido, o desenvolvimento teórico que atopei bebe fundamentalmente da antropoloxía. A antropoloxía anglosaxoa, sobre todo. Por que anglosaxoa? Porque ten unha estrutura, a antropoloxía clásica anglosaxoa formada por etnografía, etnoloxía, lingüística, bioantropoloxía, etc. Entón, o conceito de cultura, nese caso, tradicionalmente nestas obras, ten un desenvolvimento xa de entrada moi interdisciplinar, é dicir, sempre focado nos diferentes aspectos políticos, económicos, sociais, que se poden relacionar con a cultura e con o ser humano como complexo biosociocultural. Por tanto, a partir da análise destas obras, realmente a definición de cultura máis proveitosa dun punto de vista historiográfico é todo aquilo que supón un cultivo, como a propia palabra di, cultivo de hábitos, de rutinas, de usos e de costumes. E como veremos na política, é moi importante a maneira en que estamos habituados a ler, a maneira como estamos habituados a socializar, como estamos habituados a falar no día a día de política, con que nos relacionamos, onde vivimos, non temos a mesma probabilidade de atopar unha pintada que poña independencia e socialismo ponemos por caso Ribadeo do que en Vigo. Lógicamente, esos hábitos, esas rutinas marcan moita maneira en como unha accede teórica, práctica ou socialmente ao campo da política.
Entón, poño aquí unha serie de autores que, bueno, que me foron guiando, no? Sobre todo desde o campo da antropoloxía, nesa concepción da cultura como algo abranxente, como algo plural, como algo diverso, como algo enriquecedor e como algo do día a día da xente, para finalmente chegarmos pues, a un pouco que está na raíz, na orixe, no? do termo de cultura política, sobre todo inscrito nesa tradición anglosaxoa, que lógicamente non é a única tradición, como veremos, e que despois foi rebatida e con razón. Cultura cívica nace con a perspectiva de Amon y Verba nun entorno moi estadounidense, porque estes dos autores vinculados a Yale, Stanford, Harvard, Princeton, etc., pues bueno, lógicamente estaban nos anos 60 imbuídos nun ambiente académico moi marcado pola Guerra Fría e no campo das ciencias políticas, como é o caso, pues moi marcado na autodefensa dos valores occidentais. E notase na súa presentación do conceito. O valor que teñen na presentación do seu conceito é que categorizan as diferentes culturas políticas, e iso é moi importante, porque non se fixera de maneira sistemática e que les abordan pues, de maneira ordenada. Eles basicamente neste traballo do ano 63, que tedes a esquerda da pantalla, pues, toman 5 estados independentes do mundo e, bueno, Estados Unidos, México, Alemania Federal, Italia, Reino Unido, e cataloganos, fan unha catalogación. Pues estos teñen unha cultura política predominantemente, vamos dizer, participante, que a xente se implica na política, teñen un tipo de cultura política, vamos dicir, non tan participante. Entón xa empezan eles a catalogar, ¿no? a categorizar como son de maneira xeral diferentes estados independentes en base a inquéritos que se fan a ciudadanos deses estados, pues como son os diferentes tipos de participación política, e eles propoñen finalmente pues unha cultura cívica que les vinculan sobre todo os valores anglosaxós, e de feito deses 5 estados independentes analizados, os que máis coinciden con a súa idea de cultura cívica, lógicamente, son os Estados Unidos e o Reino Unido, mas, dan ferramentas, comezan a dar ferramentas de catalogación e de categorización das culturas políticas, que lógicamente desde os anos 60 en diante ten lugar a moitísimas críticas por parte de ámbitos non anglosaxóns, nomeadamente latinos, tanto europeos como latinoamericanos, ¿no? Como se colle o conceito de cultura política? Xa no ano 98, dice, xa con unha serie de críticas realizadas a ese anglosaxonismo non originario da Univerba, como se recolle xa nos anos 90 aquí na Galiza? Pues recollese sobre todo con Xusto Beramendi, estudoso referencial da historia dos nacionalismos en xeral e do galego en particular, autor da Monumental de Provincia da Nación do ano 2008. Pois é o que fai neste artigo e en algún outro é comezar a tamén dar forma, non? Da mesma maneira que no seu momento a Univerba deron forma aquilo de como cultura política, pois se comeza xa a desenvolver criterios para borrarlas en nebulosa de culturas políticas, e tamén no noso caso pois con a vantaxe de ser un autor galego que coñece a especialmente rica diversidade en culturas políticas que hai aquí, pola especialmente rica intersección que hai históricamente na Galiza reciente entre distintos nacionalismos e distintos federalismos, que eso marca unha diferenza con outros ámbitos da península, por exemplo. Entón, el plantea pues, este método, un método analítico. Lógicamente este é un resumo, pero finalmente hai 4 grandes puntos para considerarnos que é unha cultura política, sobre todo pues, do seu punto de vista como historiador, e tendo en conta que ten un conhecimento tamén moi importante da realidade galega. Beramendi ten un método de análise bastante fundamentado na óptica marxista, por diferentes motivos. Vese moi ben a súa argumentación para chegar a este esquema, a estrutura e superestrutura que emprega, non? Entón, pues, finalmente temos estes cuatro termos, non? De teoría, ideoloxía, identidade e finalmente práctica. Son un pouco os 4 grandes conceitos que el resalta. Como veremos máis adiante,
estes conceitos poden ser completados e enriquecidos porque, lógicamente, o tempo foi pasando e lógicamente agora xa podemos ver que eran unhas culturas políticas que en unha determinada época, no caso galego, aplicando este esquema, pois ainda persisten. Hai unha serie de ámbitos cultural políticos que existían nos 80 e que, incluso fora do Parlamento, pois non se disolveron, persisten e persisten. E outra parte moi importante no estudo das culturas políticas, tamén galego, tamén na Universidade Galega, este politólogo referencial, teoría política, Facultade de Ciencias Políticas da Universidade de Santiago, Ramón Maiz, referencia tamén no estudo interseccional do punto de vista teórico-político entre nacionalismos e federalismos. Insisto nisto porque é posible que en España, pues, Galicia e o País Valenciano sexan os territorios onde a intersección entre nacionalismos en plural e federalismos tamén en plural teña unha maior riqueza teórica, por lo menos no meu punto de vista, é algo moi interesante porque axuda moi ben a entender diferentes alternativas de organización nacional no campo federal, confederal, etc., non só a nivel español e europeo, mas tamén a nivel global. Bon, un pouco por falar da cronoloxía abordada, falo aquí de historia local, un pouco así empleando este termo, porque, bueno, lógicamente, os acontecimentos da Galiza da época non se producían no vacío, producíanse nun contexto como peninsular, continental e global, e, lógicamente, pues, bueno, nestes 20 anos, pues, o mundo mudou moitísimo. En 1973, crise do petróleo provocou unha onda despois como un tempo ultraconservadora no campo occidental. Margaret Thatcher, Ronald Reagan, xunto con todo iso, pues, España transita ser unha ditadura sen reconocimiento constitucional das autonomías a pasarmos a ser un Estado homologado na Unión Europea na esfera internacional con mesmo autonomías reconocidas na súa Constitución como nacionalidades, regións, etc. E Galicia vai transitando, pues, de non ter autonomía con os diferentes gobernos que van pasando da Alianza Popular, a experiencia do tripartito, ata o fraguismo, pues, vai transitando por diferentes etapas de configuración da súa identidade. A súa identidade nacional, da súa identificación como país ou como proxecto, e Galicia, pues, bueno, en maior ou menor medida se pensa e se repensa dentro da súa contorna, do seu contexto. Entón, a historia organizativa electoral destes anos, pues, bueno, basicamente, o que, como dixen, o que empregaba un pouco fontes documentais, está a imprensa generalista propiamente dita, como pode ser a Voz de Galicia, o Correo Gallego, o Semanario Nacionalista A Nosa Terra, que tamén supone tamén unha toma de pulso frecuente e habitual do mundo dos nacionalismos, documentos militantes oficiais, como podedes ver aquí no caso, pues, da primeira declaración do exército guerrilleiro. Vou poner así varios exemplos para que vexades visualmente, se é que podo, outra vez. Aí vai. Bueno, como vedes, hai diferentes forzas políticas, ¿no? Asamblea do Pobo Unido, a mí, esta oposición sobre todo deu lugar á formación de despois de Frente Popular Galego como partido, un cartas da Fronte Popular Galega, dous voceiros de Abrente e voceiros de primeira línea con diferentes opcións normativas, documentos do Partido Socialista Galego, non do PSOE, e do Partido Nacionalista. Estas dúas fontes, moitos de vos coñeceredes, son moi importantes para o estudo da esquerda independentista, son da editorial Abrente, precisamente vinculada á primeira línea, e, bueno, son referencias un pouco tamén no establecimento da cronoloxía, non? do período analizado. Entón, bueno, nestas épocas, basicamente, o que se produciu foi alrededor do proceso de avance do bloque nacionalista galego alrededor da Unión do Pobo Galego, porque se produciu moitas veces foi un proceso de dialéctica, de contestación ou en ocasións de certo resistencialismo fronte a ese absorcionismo, non? Donde houve intentos por parte de diferentes correntes políticas, organizativas, partidarias, de
de achegarse máis ou menos ao proxecto incipiente do BNG a partir de 1982, pero o proxecto claramente capitaneado polo Unión do Pobo Galego xenerou, do meu punto de vista, analizando a información, moitas resistencias que están na orixe, por exemplo, de colaboracións que de antemán poden resultar extrañas, como 1992 manifestacións reiteradas, conxuntas entre Unidade Galega, Frente Popular Galega e Partido Galeguista, que son, digamos, dentro do ámbito, dentro do espectro político son bastante divergentes, pero bueno, manifestábanse de maneira reiterada durante 90 anos, 92, 93, mesmo 94, de maneira separada ao BNG. Había unha vontade clara de facer algo diferente dentro do nacionalismo galego fronte ao crecente pulo do BNG en xeral e da UPG en particular. É unha reflexión un pouco así que se pode facer, porque eu penso que un dos eixos fundamentais foi precisamente hai un nacionalismo, ou hai uns nacionalismos galegos posibles e distintos do BNG, da UPG, e iso mantivo moito a chama acesa para moitos destes movimentos. Veremos despois un pouco máis con detalle, rapidamente, cales son esas culturas políticas que se dibuixan ao longo desta época. Poño esta autocolante que tirei no Centro Social Gómez Galloso, na Coruña, porque, da mesma maneira que dicía antes, que o cambio de século é un pouco unha fronteira metodolóxica clara no campo dos estudos culturais e historiográficos, tamén unha fronteira clara no ponto de vista organizativo de todos os nacionalismos galegos, porque aquí vemos tres culturas políticas distintas: a Asamblea da Mocidade Independentista, que era o referente organizativo juvenil da APU no seu momento, a Frente Popular Galega e despois Primeira Liña, que naceu do BNG. Eran tres, culturas políticas autodenominadas, independentistas, todas elas claramente anticapitalistas, etc., converxen neste ano, intentan converxer neste ano e anos sucesivos. E isto, 5 anos antes era realmente algo visto, panorama algo difícil de concebir. Solo no ano 94, por exemplo, era moi difícil de concebir que 5 anos despois acabasen así con este proxecto conxunto, por lo menos en vista as documentacións e as declaracións oficiais que se facían desas diferentes organizacións. Por tanto, non todo era declaración oficial, tiña que haber algo máis no campo social para chegar a ese punto de confluencia. E finalmente, outro elemento que tamén é importante a hora de vermos que pasou nestes anos para a categorización entre alturas políticas que veremos a historia social da lingua. O que interesa o mapa da esquerda é un pouco como termina o século XX na Galiza. Vemos a 7 conurbacións: Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Ferrol, Santiago, Vigo, e despois os 3 poliños castellanos falantes de Vila García de Arousa, Monforte de Lemos e o Barco de Valdeorras. Son os 10 focos un pouco principais de avance do castellano ao longo dos anos. Ese mapa da esquerda como termina a época analizada, e é importante porque este mapa é un mapa do avance do castellano, é un mapa tamén dunha problemática de conflito lingüístico, de sustitución lingüística, unha problemática ecolingüística, e, por tanto, esa problemática requere dunhas solucións políticas. E esas solucións son solucións glotopolíticas, que é o campo que a mí me interesa especialmente e que, como veremos, marca diferenzas entre diferentes ámbitos. Por tanto, nestes anos en que avanzou o mundo da maneira que dixen Europa, España, a autonomía galega, que temos? Temos dentro do, primeiro de todo, con a documentación analizada dos diferentes partidos políticos, sobre todo porque os partidos políticos saben como decantación de cada unha das culturas políticas. Lógicamente, un pode teóricamente simpatizar con un partido, pero no momento de votar, ao final voto ao bloque por o motivo que sexa, ou non voto, o que fora. Eu, empregando a documentación das diferentes organizacións, puiden, ampliar un pouco o esquema ese que poña como ese acrónimo TIR de Beramendi, un pouco utilizando algún componente máis
nesa sigla, ¿no? Algo máis xeográfico, como veremos, algo máis social, lingüístico, etc. Para finalmente chegar a qué culturas políticas había na Galicia desa época e finalmente pues, como ver o reintegracionismo como unha posible cultura glotopolítica. Entón, aquel esquema original que falaba de teoría, ideoloxía, identidade, hai que engadir os outros conceptos non só psicolóxicos, ¿no? Como as actitudes, mas tamén como componentes de tipo xeográfico, é dicir, analizar no espazo como son as posibilidades de entrar en contacto con unha outra ideoloxía ou de probabilidades e posibilidades de socializar máis ou menos en función de onde se vive, literalmente. Cuestións económicas, sociais, como se accede ás diferentes ideoloxías ou como se accede aos diferentes espazos de socialización en función da clase a que se pertence. E finalmente o punto último, pues, bueno, tamén engade moita importancia, engade, digamos, moito peso específico ás divisorias existentes nos nacionalismos galegos, ¿no? Por exemplo, con elementos visceralmente antireintegracionistas da FPA, ¿no? Por tanto, as culturas políticas está un pouco a diapositiva de decantación de todo o que veño falando, observando como evoluciona a esfera internacional, continental, española, etc. E como as diferentes culturas políticas galegas sobre o terreno galego se van configurando. Temos esta diapositiva. Poño en cursiva en itálico aí a liña do BNG, porque o BNG é, como digo, a liña xemónica e realmente o resto son en diferentes épocas contestacións a esa liña originaria, a esa liña, predominante. Pois temos desde as esquerdas hasta o centro diferentes culturas, ¿no? Todas elas van se diferenciando por diferentes aspectos de tipo ideolóxico, de tipo lingüístico e mesmo de tipo estético ou actitudinal, ¿no? Vemos unha estética claramente filosoviética no caso de primeira liña, por exemplo. Vemos reflexións e estéticas que eu definiría fortemente nacionalistas, por exemplo, no campo que agrupan a PU, a MI, etc., porque tamén é importante ver como se reflicte, ¿no? Como se reflicte estéticamente o que se di verbalmente, ¿no? Onde está a principal contradición? Capital, traballo ou España, Galicia? Por tanto, iso vai ter unha reflexión tamén, un reflexo tamén na estética, ¿no? Tamén vai ter unha reflexión teórica acompañante. O ano 1992, por exemplo, unha vez que cae a Unión Soviética, pois é un ano dunha viraxe cara ao nacional por parte dos diferentes movimentos independentistas, sumándose á onda da autodeterminación que xurtía despois da queda da Unión Soviética. E, bueno, non todos os movimentos respondían da mesma maneira perante ese auxe, ¿no? do conceito de autodeterminación, tamén porque quen era máis filosoviético, pois aquela descomposición da Unión Soviética, por moito que empregara o termo autodeterminación, podía non ser visto como algo realmente tan doado, ¿no? Entón, está un pouco a categorización que temos naquela altura do que eu puiden extraer en base a ese esquema analítico cultural. E dentro de todas estas, pues hai divisorias, como dixen, hai unha divisoria clara, reintegracionismo non, pero logo encontramos elementos reintegracionistas pues, dentro do bloque, lógicamente en primeira liña, en a PU, en a MI, claras desde o principio. Tamén na dereita encontramos importantes elementos reintegracionistas, ¿no? Como, por exemplo, en Coalición Galega, Xosé Posada foi o primeiro europarlamentario galego que interveeu en galego ganándose a oficialidade do galego portugués. Era da Coalición Galega no 94, despois xa seguiu hasta a súa Camilo Nogueira, de Unidade Galega xa integrada no BNG. Por tanto, é posible non só facer unha análise cultural política, como vimos desde as extremas esquerdas até o centro direita. Extrema esquerda empregou como un termo, digamos, posicionar o topográfico dentro do espectro
desde a extrema esquerda até a dereita de Coalición Galega, pois vemos que o reintegracionismo é transversal a todos eles. E entón tamén aqueles elementos que víamos de teoría, ideoloxía, identidade, actitude, xeografía, etc., pois poden ser tamén aplicables a como é que o reintegracionismo, por exemplo, ou non reintegracionismo, vamos a decir, o autonomismo, o oficialismo, pois como se pensa en si mesmo, como se autoidentifica, como se socializa. Bom, tamén aí é posible utilizar ese método de análise para reintegracionismo e para oficialismo lingüístico. E isto é patente pois, con documentos ideolóxicamente variados. A esquerda temos un documento do PSOE, do PSD-PSOE como Partido Socialista Portugués, a Chega Socialistas, as bases analíticas da ortografía común, etc. Depois temos un boletín Gralla das Asambleas Reintegracionistas Galegos, publicados, creo, lembrar, entre o 94 e 97, que, bueno, son así, Gralla é un cabezallo moi querido na memoria do reintegracionismo por lo que significou de compromiso con a defensa da unidade da lingua galego-portuguesa, desde preceitos, digamos, lingüísticos, glotopolíticos e de movimentación social. E, bueno, en fin, é posible non só analizar as culturas políticas, tamén as culturas glotopolíticas, non? Entón, bueno, aquí saco unha serie de conclusións, a ver se non me lío moito aquí no computador para poderlo ver tamén na pantalla. Vale, entón, vou lendo de maneira rápida porque son cousas que xa fun tratando, non? Na Galiza hai unha notoria diversidade e poliglomía, sobre todo por lo que decía, por la variedade de nacionalismos e federalismos que se pensan e se interpensan entre sí. É dicir, isto é bastante importante porque o BNG ao fin e ao cabo xoga nese campo. E é o partido mayoritario dentro do nacionalismo galego e marca moito a discusión. Hai federalismos plurinacionais que defenden o dereito de autodeterminación e iso está presente tamén xa a día de hoxe en forzas políticas, vamos a dizer, españolas, non? Entón, pues, é importante tamén contextualizar non só os relacionamentos que hai entre os nacionalismos galegos, mas tamén entre os nacionalismos galegos e os movimentos de partidos que non se definen como nacionalistas galegos. É imprescindible, como dicía, a transdisciplinaridade no estudio científico para cubrir os importantes vacíos científicos. É productivo termos un enfoque observacional, analítico e descriptivo de tipo cualitativo, como o que ven facendo eu, porque iso poderá sentar as bases para unha análise cuantitativa posterior, que tamén será moi importante para ver que é estrutural, que é accidental, que é fulcral ou que é conxuntural. Por tanto, hai unha posibilidade e un valor da cultura política como obxecto de estudo historiográfico, entendendo que a historiografía non só é un estudo teórico, mas que tamén é un estudio teórico aplicado a vincular con os movimentos sociais, como estamos a intentar facer aquí. A cultura é unha cultura que pode ser vista como práctica, non algo como psicología, ideas, valores, actitudes, sino tamén como se leva a práctica, como se leva ao terreno. E para iso é moi importante a riqueza do estudo comparado e contrastado, porque nos dá para tirar de fíos de diferentes conceitos. Por tanto, tamén a importancia da glotopolítica, porque a cuestión da norma da lingua galega pode afastar a xente, isto está escrito en portugués, que isto me querrán decir, pues pode afastar a xente da política ou pode traer tamén. Aí xa unha certa pregnancia do reintegracionismo en movimentos e partidos políticos que non son autodefinidos como nacionalistas, ¿no? Sobre todo a día de hoxe. Por tanto, a posibilidade dun análise desa diversidade das culturas glotopolíticas hai que expandir o estudo da documentación primaria porque é unha gran dispersión das publicacións militantes e hai tamén unhas bases sólidas, lógicamente, para o coñecemento da historia oral. Eu estou falando moito aquí a través de textos e de documentos da época, mas lógicamente unha metodoloxía baseada na historia oral dos testimonios da época, lógicamente son imprescindibles para facer a prova do algodón, non, por así decirlo, sobre todo isto, porque hai moitas cousas que se din en texto que se calan no oral e viceversa, non? É moita vida máis alá do papel.
Documentación secundaria tamén, me refiro sobre todo ás diferentes liñas de investigación historiográfica, científico-social. Había moitos galegos, hai gabendos, e sobre todo creo que é importante que a documentación secundaria non se refira ao nacionalismo, non utiliza un nacionalismo galego, un nacionalismo bretón, un nacionalismo galés, o que fora, solo para se referir á forza principal. É dicir, hai que falar de nacionalismos da mesma maneira que se pode falar de socialismos españoles, pongamos por caso, porque non todo é PSOE dentro dos socialismos españoles, por poner un exemplo veciño. É importante unha cronoloxía precisa e contrastada, porque había moitas datas que bailaban entre a organización, a historia organizativa galega, moitas datas imprecisas, interpretacións erróneas, sobre todo en cuanto a cadea cronolóxica dos eventos, pouca análise de como foi a queda da Unión Soviética no campo das escalas alternativas galegas, porque, bueno, moitas veces se recorre ao tema dos personalismos de tal militante de tal fronte se distancia do líder de outra formación, pero realmente a queda da Unión Soviética e do muro de Berlín marcou un antes e un depois na historia organizativa, porque realmente o impulso da cuestión nacional despois da queda da Unión Soviética foi moi importante, e aí xogou un papel moi fundamental, pois, digamos, o rebaixamento da carga social e o incremento da carga nacional. Importante tamén que temos unha xeografía desigual e fragmentada. Aquí estou. Unha xeografía desigual e fragmentada por a propia Constitución de Galicia. Realmente a día de hoxe que temos as redes sociais, que temos unhas infraestructuras de comunicación diferentes, as que hai en altura, hai diferencias fundamentales con a época analizada, porque a época analizada víase claramente un mapa galego moito máis fragmentado en cuanto a repertorios de movilización. Había por exemplo, no caso das escalas independentistas, había unha grande capitalidade, no, dentro das cidades, e unha cantidad de eleccións, por exemplo, se pode ver moito máis mitigada grazas ás redes sociais, no? como comentaba Antón, non? Para ben e para mal cambiaron o mapa da participación política e da reflexión en conjunto. A política non só son ideas, hai identidade, interese, hai ideoloxía, estética, retórica, como vemos, pero bueno, é importante que, dun punto de vista práctico, para estar sobre o terreno, se identifiquen, se diagnostiquen os problemas para proceder despois a práctica e a resolución. Influen identidades, emocións, actitudes, a práctica política é complexa e dá lugar tamén a resistencialismos, como decíamos, ¿no? Resistencialismos de decir que podo coincidir moito teóricamente con BNG ou PDA, pero na práctica non quero ser absorbido por eles, quero manterme distante, quero coaligarme con outras forzas, etc. Hai latencias porque estas diferentes culturas políticas que digamos ao longo do tempo, nos anos 2000, 2010, 2020, até chegar até hoxe, van tendo períodos de maior expresividade, de menor, ou o xurdimento das mareas, e aí no xurdimento das mareas houve tamén unha importante entrada de elementos da esquerda independentista que antes non se sentían representados polo BNG, que aí empezaron a implicarse na práctica electoral e institucional mesmo, ¿no? Por exemplo, latencias, despois unha vez pasou o tempo deses 8 anos, ¿no? de maior presenza das mareas, pois agora que está a medrar e a segunda forza na Galicia e o BNG, a importancia dos personalismos, é importante tamén a marcada masculinización a todos os niveis, é dicir, nestas documentacións que se van analizando, na prensa, lógicamente, nada novo, hai unha marcada masculinización que require para un futuro dun traballo de desvendamento do papel da muller e das mulleres dentro destes movimentos, porque os nomes son fundamentalmente masculinos, nos liderados e nos non liderados. E en todo caso, porque hai unha suficiencia incomunicativa das minorías. Poño a insuficiencia incomunicativa das minorías porque, lógicamente, non se pode
loitar en condicións de igualdade como os partidos mayoritarios, non se pode loitar en condicións de xogo limpo cando hai un aparello mediático que continuamente desdí o que desde os movimentos alternativos se propón. Por tanto, na altura, os círculos de comunicación que había non son como os de hoxe se pode publicar, lógicamente existe a algoritmización da información, pode publicar, pode chegar a moita xente, pero naquela altura os pasquíns, os boletins, os fanzines, o que fora quedaron en círculos moi fechados. Esta é un pouco a conclusión principal. A ver si... Bueno, a categorización das culturas políticas que vos puxen antes é un pouco a brúxula, ¿no? O compás para identificar que moitas delas existen a día de hoxe, sobre todo no campo da dereita, integrados no Partido Popular, sobre todo no campo da esquerda, algunhas delas son fácilmente reconocibles, ¿no? a día de hoxe, e tamén tendo en conta que a experiencia das mareas supuxo unha certa converxencia entre moitas delas en campos e experiencias de colaboración con a esquerda española que tamén anos antes resultaba difícil de prever. Cousas para o futuro, pois un pouco xa dito, son as conclusións expandidas para o futuro, máis documentación primaria, máis historia oral, máis estudios cuantitativos. E aquí fago unha mención ás internacionais partidarias. A isto me refiro porque partidos políticos e forzas políticas que están en movimentos sociais que están ben integrados en internacionais de tipo sindical, de tipo partidario, etc. E outras que non. E eu penso que, digamos, compartillar experiencias sobre o terreno, interaxindo con militantes e con teóricos de diferentes backgrounds ou perspectivas, axudou moito a persistencia da acción política e sindical, por exemplo, e movimentaria desta época metida no tempo de hoxe, como se sentaron as bases, por exemplo, nos anos 60, dos nacionalismos galego, bretón, vasco, etc. Foi un paso moi importante para despois o desenvolvimento da Alianza Europea, que está integrada hoxe o BNG, ou como as redes de solidaridade internacionalista nas esquerdas alternativas, permitiron que ante procesos como a caída da Unión Soviética ou procesos como a crecente integración europea, a chegada da OTAN aos límites máis orientais de Europa, isto deixo permitir unha lectura conxunta local e internacional, en suma, global, como se di actualmente, e permitiu esas redes sociais internacionais de solidaridade mutua se mantivesen a Dios. E finalmente, bueno, nada, esa sería a última diapositiva. Como vedes, bueno, é un proceso realmente desde a historiografía que requer de traballo teórico, de traballo terminolóxico e desde logo de apertura multidisciplinar, e por tanto desas diferentes ciencias sociais hai ferramentas abondas para, digamos, irmos traballando no teórico e no práctico, terminoloxías, metodoloxías, materiais, enfoques para o futuro, porque realmente estas culturas políticas que existían na realidad da altura, moitas delas siguen xa transmutadas, persistentes a día de hoxe, e iso na lógica histórica de cambios e continuidades ten un fundamento demostrable e compre traballar con esas materias e con esa perspectiva. E é un pouco que quería contar.
Moi ben, abrimos logo o turno para o debate. Temos 20 minutiños antes da pausa do café. Entón, penso que hai un micrófono para... Verdad? Sí, aí o ten Borxa, que queira abrir fogo, pois adiante. Buen día, obrigado por este panorama. Pero igual eu votaba menos outros grupos, partidos que forman parte de toda esta traxectoria que acabas de expoñer moi interesantemente, que claro, non teñen o marchamo de ser galegos, nin de ser esencialmente nacionalistas. Por exemplo, falaban de primeira liña, pero se ves a evolución de primeira liña, claro, saliu do bloque, pero antes de salir do bloque, entrou do bloque como Inzar. E Inzar era a Unión de la Comunista Revolucionaria e o Mundo Comunista, non? Entón, digo, movimentos como eses, que non eran galegos especificamente, bueno, eran galegos, pero digo, non eran só da Galiza, endémicos, non se definían como nacionalistas, pero sí apoyaban o nacionalismo, mesmo apoyaban o reivindicacionismo, e claro, pues, ao final de todas estas cousas sempre están as persoas, personalismos, como comentabas, tamén no bon sentido, non? Porque sempre hai a xente e ver esa evolución, pues, no caso de primeira liña, pues é moi sintomático, non? Simplemente isto, botaba de menos tamén falan de estas outras cousas que non encaixan, non? Nacionalismo galego estricto senso, non? Sí, escoitaste, non? Bon, sí, realmente nesta aproximación, como dis, pues sí, sempre hai forzas un pouco tamén, digamos, onde poñer o límite, non, da análise. A miña análise focouse sobre todo en forzas políticas que ou ben se autodefinían como nacionalistas, moitas delas lato senso, non, como Coalición Galega, etc. E forzas políticas, bueno, pues que tiñan un desenvolvimento teórico e práctico da defensa do dereito ao autogoberno, da autodeterminación, etc. Como dis, pues, bueno, seguindo esa liña cronolóxica do movimento comunista de Galicia, Inzar, a entrada do bloque, podese seguir tirando da xenealoxía, efectivamente, até chegarmos a novas experiencias a fines dos anos 90, etc. Por tanto, eso, realmente, por que puxen a primeira liña? Porque a primeira liña non puxen, por exemplo, a Inzar. Primeiro, porque Inzar, sendo originariamente non nacionalista, converteuse xa nunha das correntes do BNG, que entrou no ano 94, para recordar, con Suso Veiga, e cambio a primeira liña xa foi, digamos, un abrollo do BNG, digamos que xa viña de matriz BNG, xa viña de matriz nacionalista. Entón, bueno, un pouco nese campo, nese proceso, digamos, de recorte terminolóxico, bueno, puxen a primeira liña tamén porque realmente a primeira liña sería moi importante despois na época posterior aquí analizada. Pero bueno, concordo contigo en que, lógicamente, despois desta aproximación historiográfica, teñen que entrar moitas forzas que non se autodenominando nacionalistas están presentes na época, están presentes ainda hoxe en diferentes maneiras, porque, bueno, realmente, para além desta aproximación, o campo xenealóxico mesmo, ideolóxico, do ponto de vista organizativo, do ponto de vista de movimentación social, é tan rico que dá para moitísima expresión. O sea, sí, concordo. Máis cuestións? David. Nada, bueno, parabéns por la carta. Houve unha cousa que comentases que me chamou a atención, en la que me deixa de corroborar algo que de alguna forma para mí era evidente, ¿no? Me fiz gracia ao de falar da movilización do 92, onde coincidía a Unidade Galega, a Frente Cultural Galega e o Partido Galeguista, ¿no? Eu creo que é un fenómeno bastante peculiar, que eu creo que é casi unha corrente histórica e que na época do que houve falar da nova política e tal, volveu sonar ese fenómeno de unha forma muy clara, ¿no?
ainda que na teoría era un movimento tirando a esclavista ou en vez de estar na escrava, por ali había tamén outra xente que podía inscribirse máis ben neste outro tipo de propostas dun nacionalismo máis temperado, non? Parece un fenómeno moi curioso e que dá a impresión de que a ese conglomerado o que realmente os une é a contraposición ao BNG, non? E que surge unha especie de alianza un pouco extraña, pero que se produce, me parece un fenómeno curioso deste país, non? E despois, bueno, faceche unha pregunta máis concreta, como a presentación foi bastante centrada en aspectos metodolóxicos ou un pouco máis de como tú planteaches o estudo, preguntache se atopaches alguna conclusión, xa que falabas da variante xeográfica, a respecto de estas distintas culturas políticas, se tú atopaches, digamos, un mapa rural, urbano ou determinadas cidades onde unhas teñan máis incidencia que outras, non sei se chegaches algún tipo de conclusión a este nivel. Gracias. Sobre o primeiro, sí, eu nací no 86, que é un ano incluído nesta época, e claro, vexo estas cousas con a óptica de hoxe, e efectivamente, é dicir, esas alianzas extra-BNG que fai extraños compañeros de percurso, non? Dentro da esquerda, dentro do centro progresista, etc., pois se viron de novo reeditadas, en certo modo, pois, con o surtimento de Alternativa Galega de Esquerda, etc., porque ali, pois, lógicamente, tiñamos reunidos en torno a contestación da liña mayoritaria do BNG, pois tiñamos axentes de Frente Popular Galega, de Encontro Irmandiño / Esquerda Nacionalista, con xente de Mais Galiza, que despois, pois, bueno, metade acabaría en Compromiso por Galicia, é dicir, un partido político ideolóxicamente e orgánicamente pois, vinculado ao PNV, non? Pois, decir, relacionado co PNV, ao menos do punto de vista partidario e ideolóxico, e sí, efectivamente, hai unha metacorrente, por así decirlo, unha metacultura ou supracultura de contestación ao BNG que a mí me chama moita atención, porque, bueno, non sei se dan outros puntos do Estado español, mas desde logo aquí na Galiza persiste, e un dos puntos principais do concepto de latencia que decía antes, é dicir, a cada pouco van xurdindo momentos en que esas contestacións a liña principal BNG ou UPG se expresan, non? Naquela altura, no 92-93, ou con as mareas, moi curioso, sí. E digno de posteriores estudos, porque lógicamente ten moitas posibles leituras multidisciplinares tamén. En cuanto a mapas son difíciles de sacar, sobre todo porque, claro, non temos a ferramenta dos resultados electorais, por exemplo, que xa sería un fío do que tirar, non? Hai un perfil, un tipo ideal definido por Noa Ríos Bergantiños no seu traballo sobre a esquerda independentista de 77-95, que decía que, bueno, efectivamente a documentación que naquela altura ela tiña sobre a militancia na esquerda independentista pois era moi limitada, pero había un tipo ideal de varón urbano de 30 e picos que formaba o grosso da militancia. E, lógicamente, pois, no campo da esquerda independentista, tanto da liña FPG como da liña APU, por exemplo, pois había focos importantes de militancia e actividade, que eran o eixo Ferrol-Compostela-Vigo, por exemplo, tamén moi marcado. Pero en cuanto a distribución destes movimentos, eu penso que hai análise xeográfica. Eu que fixen no traballo foi un pouco mirar as referencias xeográficas que se facían nos diferentes documentos, non? Pues, por exemplo, collías o Terra Libre de Amín e vías pois, cales eran os topónimos mencionados para o seu repertorio de acción, onde tiñan as sedes, onde tiñan as caixas de correo para enviar onde estaban os contactos, non? Curioso, por exemplo, que moitos deles tiñan un enderezo postal en Ferrol, tanto de APU como de AMIN. E, bon, o certo é que esa análise geográfica sería moi importante tela para contando con
militantes, enderezos, etc. É unha información a que non tive lógicamente acceso dado o abasto ou alcance do traballo, pero desde logo para expandir o conhecimento xeográfico, a parte do testimonial, lógicamente dos inquéritos sobre persoas da época, pues sería contar con esos repertorios, esa ansiada documentación partidaria que moitas veces pues, fica en caixóns de domicilios particulares ou por aí. Por eso é importante tamén, na medida posible, facer unha recopilación de todo aquel material organizativo destas diferentes formacións que se foron quedando fora da liña principal, porque, bueno, UPG e BNG conservan ben os seus documentos, mesmo Coalición Galega, que ainda existe a día de hoxe, etc. Mas partidos que xa non existen teñen unha documentación que proporciona información xeográfica e sociolóxica de primeira índole que está en armarios a día de hoxe por aí, que, bueno, conviña idealmente recuperar para respostar a tua pregunta. Obrigada, Mario, por a túa palestra. Bueno, enlazando un poquillo co que acabas de contar agora, non, de materiais en armarios, está a cuestión do arquivo, non, que nos comentabas como unha das bueno, EIVAS, mas tamén esa área na que compre traballar. Non sei se te podías salientar desde a túa pesquisa alguna experiencia histórica dun arquivo ben formado, algún momento que tivese unha experiencia ou iniciativa que tivese, ou que tivese estudado, de chamarse a atención, ou mellor esa vontade non de historizarse, de institucionalizarse, de ficar, cando chegaxe e comentaxe a estudar, e estás que como arquivo tiñan estes, non? Como se notaba que había aí unha vontade de crear ou de traballar? Sí, obrigado, porque, bueno, unha pregunta moi pertinente. Claro, aquí no caso galego, claramente, pues, a vontade incluso de transparencia, ¿no?, que teñen con a documentación propia, BNG e UPG, eu penso que está de sobra demostrado, que teñen unha conservación moi potente da súa propia documentación, tanto interna como externa, de proxección cara a sociedade. E no caso de movimentos alternativos por unha parte ou desaparecidos por outra, as referencias que eu veño valorando un pouco para intentar tirar do fío son a Fundación Anselmo Lorenzo de material libertario. Lógicamente o movimento libertario ten unha evolución particular pola súa fragmentación. Hai moitos movimentos locais en diferentes puntos de España, e penso que a Fundación ten un modelo de traballo que a mí me resulta bastante atractivo, porque lógicamente implica estar moi sobre o terreno, coñecendo xente e estar moi aberto a establecer todos os contactos posibles con militantes actuais e pasados para robustecer un arquivo histórico e tamén no día a día, ¿no? E despois tamén un arquivo moi potente que me chama a atención é o vinculado ao Partido Comunista Español, porque o Partido Comunista de España realmente tamén fixo un labor moi importante de recuperación deses documentos de caixón ou de armario pola propia casuística, ¿no?, da historia española. O tema de intentar recuperar material pretérito e de organizar de maneira sistemática o material actual e futuro está sempre presente cando, por exemplo, para unha Galicia independente ou o traballo das Novas Ríos, etc. Esa idea está sempre moi presente, non? De facer un arquivo de documentos históricos da corrente que fora, nese caso do independentismo, mas tamén de outras correntes. Entón, a cobertura do aparello institucional para esta clase de labor non sei cual podería ser, mas o certo é que eu penso que hai experiencias próximas dentro da península
que podrían ser fíos dos que tirar, polo menos por expertise, non? Por saber facer, e sobre todo por teren defrontado unha dinámica de, bueno, pues de moi do boca a boca, de estar na rúa, de coñecer, de tecer redes sociais para ver que documentos podes ter daquel ano, pues non destruímolos porque había que destruílos, pues os conservamos, ou, bueno, é un traballo moi sobre o terreno, mas eu penso que eses exemplos, non, porgo un pouco o arquivo do Partido Comunista e a Fundación Anselmo Lorenzo, pues poden ser os fíos dos que tirar. Entón, pues a ver se en un futuro se pode facer algo. Sí. Obrigado, Mario, pola intervención. Teño unha dúbida en relación ao destaque que concediches a cuestión da glotopolítica, non? Porque penso que para nós, para a nosa cultura política, no sentido amplo, as persoas que estamos representadas aquí, que vimos de sitios moi diferentes, mas compartimos uns cantos de elementos culturais e políticos, creo que para nós é un elemento moi importante, o lingüístico, non? Mas realmente é tan importante como para sublinhalo por cima das culturas musicais, das culturas sexuais, relacionais. É unha serie de elementos culturais que penso que destacamos moito menos, e non sei se o facto de colocarmos a lingua nun ponto tan elevado fala do obxecto ou do suxeito, non sei se estuvo a ser nesse sentido, mas se dito de outra forma máis relativa ao traballo, é un interese investigador ou é un interese do obxecto investigado, non? Se merece a pena porno por diante de outros elementos culturais que tamén estaban están en xogo nos movimentos políticos. Sí, dentro dos diferentes, obrigado pola pregunta, dentro dos diferentes elementos culturais que se solapan con a política, esta cuestión da lingua, a mí interesa especialmente a cuestión da lingua, basicamente porque sempre fixo parte do núcleo, non, digamos, argumentativo do nacionalismo galego, dos nacionalismos galegos, duns nacionalismos galegos, nunha época, nunha altura en que Galiza era fundamentalmente, vamos a dizer, monoétnica, entendo o termo. É dicir, Galiza estaba populada por galegos que ou falaban galego ou falaban castellano por os diferentes motivos. Xa había unha serie de elementos, digamos, sociolingüísticos moi importantes, moi interesantes para estudar de maneira comparada, non? Como foi a evolución do castellano en Galiza, por exemplo, unha comparación, pues, como foi a evolución do inglés en Escocia, máis por caso, non? Mas o certo é que a día de hoxe a mí interesame especialmente o tema da glotopolítica porque, primeiro, un interese investigador propio, persoal, e segundo, porque a lingua é o display visual de material, un cartaz que te convoca algo, un post en redes sociais que te invita a ir a tal concentración ou tal acto, etc. Por tanto, é un elemento visual que non é só visual, porque tamén, se eu leo un texto en galego reintegrado, por exemplo, eu sei que estou interpelado por alguén que emprega a norma galego-portuguesa, porque considera que é primeiro que é unha norma válida, e segundo, é unha norma que ten unhas componentes identitarias. É dicir, que eu, por exemplo, falo por min, si falo e escrevo en galego-portugués, teño unha autoidentificación con o mundo galego-portugués a nivel global que é distinto á identificación que pode ter unha persoa que é visceralmente antirreintegracionista, vamos a ver, que hai casos notorios por todos coñecidos, non? Por tanto, dentro da Galiza, efectivamente, hai divisorias de clase, de xénero, etc. Pero a día de hoxe, como estamos nunha Galiza multiétnica e crecentemente multiétnica, eu acompaño un pouco as miñas reflexións as reflexións que se fan actualmente, por exemplo, en Cataluña. O tema da cuestión da lingua na política e da política na lingua en Cataluña a día de hoxe ten unhas connotacións moi importantes para os propios movimentos catalanistas, porque
hai moitas situacións na Cataluña que é necesario que para acceder a determinadas bolsas de cataláns que non falan catalán, esos movimentos teñen que falar linguas diferentes do catalán. É dicir, aquela papeleta que sacara a CUP en 2017 para presionar ao goberno más, non era unha papeleta que chamaba, ponía o sí ou non para o referéndum en 5 linguas, estaba en catalán e en occitano, mas tamén estaba en castellano, en urdu e en romanés, ¿no? Por exemplo. Entón é un display visual moi interesante porque a día de hoxe os galeguismos en xeral están a apelar a unha populación galega con bolsas crecentes de galegos que non falan galego, non só autóctonos, mas tamén galegos con orixe foránea. Por tanto, resulta un campo especialmente atractivo porque basicamente hai movimentos, vamos dizer, nacionalistas alternativos subestatais periféricos por Europa adiante que só empregan a lingua propia, mas hai tamén outros que teñen unha política lingüística moito máis diversa, non? Entón, é un elemento que me resulta interesante como investigador, mas tamén con perspectiva de ciencia aplicada sobre o terreno, penso que con implicacións importantes para a sociedade. Unha última rapidísima. Sobre todo, o sea, sobre todo, na súa parte, o que comentaste varias veces e que se dirá máis veces tamén aquí na mesa, de que faltan estudos de... A ver, non é contemporáneo, pero é bastante contemporáneo, non? Chegar ao 97 aquí xa é como... ninguén fixe un estudo de... Non, pues da mí, o do último disco histórico e moitos destes outros movimentos. Non sei se podemos identificar os movimentos e o último independentismo como cousas separadas, sabes, non? Non sei se isto igual é unha opinión aquí. Mas, isto que decíamos do mal de arquivo, que decía tamén, que preguntaba tamén Elena, a tua resposta, claro, é reveladora, porque que ten arquivo? Partido. Ese é o que ten arquivo. Despois os movimentos en xeral forman parte, construen produtos que non son para ficar e despois non pensan, non estábamos pensando en facer historia. E despois non hai un desinterese forte e tú sempre estás dicindo en historizarnos. Pero non creo que unha cousa así dicindo vos tamén da historia sempre ter que ter 50 anos vista para ter tanta legitimidade académica para poder falar. Mas ese maltrativo creo que é unha das características dos movimentos. Igual que a falta de autocracismo, a lógica dos ciclos, etc. Entón, claro, creo que é bastante ben. Non só académico, que non legitima moito facer cousas do actual, senón tamén para fortalecemento dos movimentos e... Obrigado. Sí, realmente o tema de até onde chega a historia é unha discusión, un debate perenne, ¿no? Pues bueno, hai historiadores que non se sinten nada cómodos estudando épocas que viviron eles propios. Hai nos que poñen o límite, pues, uns 50 anos, outros uns 20, etc. Eu penso que a historia chega até hoxe, ¿no? E realmente o foco que se pode ter, penso eu que se podería ter en condicional desde a historiografía é ser conscientes de que, desde a historiografía estúdase o paso do tempo con cambios, con continuidades, a sociedade evolúe e realmente pode haber non só un esforzo, o sea, non só unha institución como unha biblioteca que pode albergar materiais segundo se vayan achegando. Pode haber, para alén dos partidos políticos, desde a academia, pode haber un interese en ir catalogando dunha ou outra maneira a produción cultural que se vai producindo en xeral na populación, incluindo a produción cultural política. É dicir, porque é un obxecto
en tanto que produto da sociedade, segundo vai xurdindo ese material, é un produto de indubidable interese académico e científico. Por tanto, séndomos rigurosos do ponto de vista científico, eu penso que personalmente que a Academia teria que implicarse máis. Lógicamente, isto non está a correr, nin é, digamos, previsible que vai a ocorrer, mas, bom, da mesma maneira que se fai unha serie de esforzos por recuperar documentos do pasado, empecemos xa a sentar as bases para recuperar elementos que andan perdidos por aí polos feixos, para facelo agora xa, que non acaben xa nun caixón ou nun armario, non? É un estudo tamén, unha cuestión tamén de perspectiva, non? De perspectiva de futuro, porque o que se está deixando nun caixón agora vai ter que ser resgatado nun futuro ou nunca vai ser resgatado. Entón, realmente o historiador ten que estar pendente tamén dos historiadores do futuro, non? Bueno, un pouco unha visión así persoal, porque coincido con algúns compañeros, mas que non está implantada, lógicamente, a día de hoxe. E moi disciplinado propio da historia, non? Porque eso, o tema da miopía ou da hipermetropía dos historiadores que non ven de perto, pois está sempre aí. En fin. Vale, obrigado a todas e todos pola participación. Vamos facer unha pausa para o café. Por favor, pregamos puntualidade porque a palestra seguinte comezará ás 12:30 e só temos unha horiña, vale? Para a presentación e quenda de preguntas e respostas, vale? Ben, vamos.